proposición non de lei para que a xente nova emprendamos. Que bonito son. Di a proposición, potenciando entre a xuventude un sistema de actitudes e preocupacións do que formen parte iniciativa propia, responsabilidade, perseverancia, flexibilidade. Vamos, o sumum do neoliberalismo. Señorías, que un emprendedor é unha persoa que crea un negocio con ánimo de lucro dentro da economía de mercado na que vivimos, a oferta e a demanda. Polo tanto, é un empresario. O goberno, cando nos di que fomenta o emprendemento, está a apoiar os novos empresarios. Neolingua. Ben, segundo punto, fais entender, polo tanto, que crear unha empresa dá igual do que é positivo, ni sin importar nin o aporte social que produza, nin os efectos económicos ou a sorte que corra esta persoa que decide montar un negocio. Porque nos fan creer que ser emprendedor é ter liberdade para decidir, creer na igualdade de oportunidades é no esforzo persoal. Sen importar que vivimos nunha sociedade que non é xusta, en a que non todos os individuos temos as mismas posibilidades de acceso á riqueza. Polo tanto, é unha falacia que todas e todos teñamos as mesmas posibilidades. É unha falacia que isto sexa un acto de innovación e de originalidade. Nos presentan a crise como unha oportunidade. Nos ofrece a desigualdade social como un aliciente, porque nos din que se fomenta a creatividade. Nos trasladan aquilo de que a fame agudiza o inxenio. Parece que a xente nova temos case que dar as gracias por estar nesta situación económica que tanta creatividade nos vai a producir. É un acto de cinismo político levar a xente nova a total ruína e logo ofrecerlle como oportunidade. Vostedes estánse a rir de nós. Nos últimos 4 anos, o 91% do emprego destruído foi dos menores de 35 anos. E agora queren que sexan esas mesmas persoas as que se busquen a vida por sí soas. Iso é o que significa ser emprendedor. Nos están a dicir que despois de roubarnos o emprego, as casas, a posibilidad de formar familias, de estudar e de tantas outras cousas, a xente nova imos ter que buscarnos sós o prato de lentellas. Porque o goberno nin quere nin sabe crear emprego. Este traballo, señores, o deberían facer vostedes. Vostedes deberían xerar emprego, pero nin tan sequera serven para facer iso. E non saben, porque só saben alimentar este monstruo ávido de fame de cartos que é o neoliberalismo. Son quenes de rir de nós presentando un programa de 100 medidas absurdas no Estado español que afondan máis na precariedade do emprego juvenil. Un orzamento que é de risa. Sí, é un orzamento de risa, comparando co que vostedes, sin poñerse colorados, inxectáronlle os bancos, eses mesmos que rouban os aforros da vida, de toda unha vida da nosa xente. Nos queren facer creer que o emprendemento é o motor do progreso. O di na propia proposición. Crear modelos e actitudes que fomenten o espírito emprendedor na nosa mocidade debe ser un objetivo irrenunciable para impulsar o crecemento económico e a xeración de emprego por medio dunha sociedade máis competitiva e pulsante. Competir, o individualismo, a propiedade privada, a liberdade de emprender. Como se tivésemos tal liberdade, señorías. Antepoñen isto, o benestar da xente nova, o ben común e a xustiza social. Está no seu ADN, é ben certo. Está tamén o neoliberalismo na súa identidade. Nembargantes, e como se fosen novatos nisto de economía, non se dan conta que están a vender fume. Porque se a xente non ten cartos, e vostedes están a animar a crear oferta sin demanda. Se congratulaban fai pouco de que crecíamos autónomos. O que non queren contar son os centros de empresas que despiden os seus empregados para contratarlos como autónomos en moitas peores condicións laborais. Iso non lles interesa. Son emprendedores e iso é o importante. A xente nova, señorías, non somos pagos e a estas alturas do conto non nos creemos as falacias que nos queren vender. Cando vostedes falan de emprendemento, de flexibilidade e de responsabilidade, nos xa nos estamos a botar a tremer, porque sabemos que iso significa máis paro, máis precariedade e máis perda de dereitos sociais. Queren fomentar o individualismo, o sálvese quen poida, pero dende logo xa non está en disposición de convencer a ninguén.
A xente, hoxe en día, como moito, o único que pode emprender é o camiño da emigración. Moitas gracias.